Son Julia Lago, son ilustradora, dinamizadora, xestora ou axitadora cultural, iso é o que máis me gusta. Para este proxecto fixen un polvo inspirado nunhas xilografías que ten Seoane, que me gustan moito. Sempre teño ese imaginario presente e desta vez creo que fixen aí unha homenaxe linda, sobre todo coa mellor enerxía para este proxecto de taco. A técnica que normalmente utilizo é a técnica digital. Normalmente fago os bosquexos a lápis e despois os artes finais van en tableta e píxeles. A paleta de cor pois foi non tan dirixida a esa homenaxe da que falábamos, pero si ten que ver como con eses elementos marinos ou si pastéis e espero que vos cunda o resultado.